Guía Lugo de norte a sur, o espazo da Fundación TIC, realizado coa participación de alumnos da nosa Escola de Imaxe e Son. Nos primeiros minutos de programa falaremos do plan Satelízate, que dotará gratis de acceso a internet a 800 veciños da nosa provincia. De seguida lles contamos en que consiste e como poden solicitalo. Antes repasamos outras novas da semana en titulares e comezamos. A Xunta recoñece na Comisión de Seguimento as irregularidades producidas nos concellos do Caurel, Guitriz e Quiroga co proceso de selección dos GES. A Deputación pide ao Goberno galego unha solución rápida a esta situación ou retirarán a financiación do convenio. Os maiores de Castro Verde contarán nun ano con residencia e centro de día público. A Sociedade Urbanística Provincial iniciou as obras esta semana. A posta en marcha do servicio ofrecerá 48 prazas e xerará 20 empregos na localidade. Veciños de Guitriz solicitan ao subdelegado do Goberno a retirada de sancións de ata 1.500 euros por concentrarse para pedir que unha rúa sexa peonil. A Deputación pon fin a 10 anos de espera no suministro de auga a 150 veciños de Meira, aforrando 180.000 euros ao concello. Os produtos de panadería, protagonistas da Masterclass de cociña autóctona celebrada en Cervantes. Asistimos á clase. Quédense ca palabra Satelízate. Ese é o nome do plan que levará a internet ao rural da provincia. Lugo é a provincia galega co maior número de concellos, 39, sen cobertura de calidade á rede, segundo datos da Axencia para a Modernización Tecnolóxica da Xunta de Galicia. Para paliar esta situación, a Deputación destina 385.000 euros ao novo programa que dotará de acceso gratis á internet a 800 veciños, asociacións e PEMES. O prazo para solicitar axuda permanecerá aberto ata o 31 de agosto. Vamos a facer agora, entonces, unha baixa dun xato. Unha das múltiples xestións que este gandeiro de Paradela realiza na internet, grazas a esta antena. Ferramenta que se usa bastante, que usamos moito, e os chavales que están estudiando, pois tamén, para todo, para compras, para alguna venta, para moitas cousas, para a información en general. Unha mellora na calidade de vida da súa familia, única que reside na aldea de Vilarreguenga, impensable sen conexión vía satélite. 3G tampouco me tiña así moi contento, e xa tamén en outra ocasión tiña internet, pero solamente era unidireccional por unha empresa estranxeira, e tampouco iba ben. E agora estou contento, vai moi ben. Como el, uns 800 veciños que residen en zonas sen cobertura da provincia beneficiaranse destas vantaxes co programa Satelízate. Era algo que complementaba e que nos demandaba moitísima xente, sobre todo nunha provincia como onde Lugo, onde a orografía e o desplegamento da rede, que como saben é unha responsabilidade da Xunta de Galicia, é probablemente das máis deficientes da comunidade autónoma. A axuda cubre o custe da instalación da antena e o equipamento. O usuario tan só pagará o mantemento do servizo a prezos alcanzables, cun mínimo de 2 megas e dun máximo de 20. A Administración, a obrigación que temos, sobre todo aquí, é de poñer todos os medios con independencia efectivamente dos custes. Xa sabemos que desenvolver recursos na zona rural pois é máis complexo e máis costoso que nas zonas urbanas, pero ese esforzo hai que facelo. O servizo estará operativo a finais de ano. E cambiamos de tema. A Xunta anulou a selección de persoal dos GES do Concello do Courel, estuda os de Guitiriz e Quiroga, tras desvelarse irregularidades no proceso como a modificación das bases e incluso contratacións a familiares. O Goberno galego viuse na obriga de convocar esta semana unha comisión de seguimento tras seren denunciados estes feitos hai unha semana pola Deputación, que como parte integrante no convenio ameaza con retirar a financiación se non se resolve este asunto. O denunciaban a vicepresidenta segunda da Deputación e alcaldes hai unha semana no Pazo de San Marcos. Estamos a recibir unha serie de escritos na Diputación Provincial que veñen por parte dos concellos integrantes destes GES e por parte de distintos colectivos como a Asociación de Voluntarios de Protección Civil de Guitiriz, que nos están alertando dunha serie de irregularidades que, cando menos, vemos preocupantes.
irregularidades detectadas no Concello de Guitiriz, onde se alterou as bases comúns e públicas para a selección de personal dos GES, mentres Quiroga e Courel celebraron concursos de méritos e non oposicións dos que resultaron contratados familiares, entre eles a irmá da alcaldesa Lola Castro. O alcalde de Pedrafita, José Luis Raposo, participou como membro da FEGAM na comisión de seguimento convocada esta semana para pedir a paralización destes procesos e fixo esta valoración. A comisión de seguimiento reconoceron que había errores no Courel e que non se podían, aunque en principio parece que intentaban escribir esta xente aos GES, que non se podía esta xente pasar directamente aos GES, que tiñan que pasar por unha convocatoria como cas bases e co convenio. Menos contundente se mostrou o goberno galego cas deficiencias detectadas nos procesos dos municipios de Guitiriz e Quiroga. De Quiroga se mostrou ali unha certificación a medias e tamén hai problemas en Quiroga, e Guitiriz parece que está o tema un pouco máis tenso, onde se di que as bases teñen que ser as que elaborou o Concello. O Concello dicen si que as mellorou, pero a que se as bases son elaboradas pola Xunta de Galicia e co visto bon da FEGAM, pois intentar así a mano maior, pois cada un facer o que lle dá a gana e da capa dos demais un saio. No, iso non é así. O organismo provincial mantén a súa postura e remarca que non vai a financiar ningunha actuación irregular. Se corrigen eses errores e se vai ás bases iniciales, por a parte da Diputación está deseando sacar adiante os grupos, porque o tempo que hai o vemos todos e que pode haber incendios e que pode haber problemas e hai persoas que están desprotegidas en determinados lugares. Nos queremos poñer o tanto por cento, pero queremoslo poñer según o convenio e según as bases que fixeron eles. O pasado 20 de maio, Deputación, Xunta e FEGAM suscribían un convenio de colaboración para a posta en marcha dos grupos de emerxencia supramunicipal, co obxectivo de seleccionar a profesionais altamente cualificados e dar así a mellor cobertura en materia de emerxencias na provincia de Lugo. Unha trintena de guitiricenses desplazáronse este mércores a Lugo para presentar na subdelegación do Goberno en Lugo alegacións e 700 firmas solicitando que lles sexan retiradas as multas que lles impuxeron polas protestas realizadas o pasado mes de maio na localidade contra a reapertura ao tráfico da Rúa do Mercado. Unha decisión adoptada polo Concello de Guitiriz sen contar coa preceptiva autorización da Deputación, que é a titular da vía. Unidos baixo un mesmo lema e obxectivo. Nós non cometemos ningún delito para ser sancionados, nin con 50 euros, nin con 300, nin con 200. Entón, o tema é que o que pretendemos é que se retire a sanción, non que se rebaixe. Eso foi o que lle expuxeron ao subdelegado do Goberno, que o recibiu sen cámaras. El remitiuse ao que faga o instructor, non? Hasta certo punto desvinculouse un pouco da decisión final, porque, bueno, hai un nombrado un instructor que vai ser o que decida. A contía das multas vai dos 200 aos 1.500 euros notificada a Afonso. En todo momento as protestas eran pacíficas, silenciosas, non había ningún tipo de consigna, non se berraba nada, simplemente circulábamos pola rúa, cruzábamos para os DPOs con uns folios na mão e nada máis. No rexistro entregaron as alegacións a estas sancións e as 700 firmas de apoio recollidas nunha semana entre a veciñanza. Manifestación non houbo porque todo foi pacíficamente en grupos de menos de 20 personas e o único que se cantaron foron cancións populares. Que o problema máis grande non é xa a rúa en sí, nin que sea peatonal nin deixe de selo, sino o problema máis grande é a brecha que abriu entre os veciños de Guitiriz. Evitar que se abra a rúa mercado ao tráfico de vehículos é polo que están dispostos a seguir loitando. Creo que as calles peatonais son importantes en calquera poboación, tanto para o trato da xente que humanizan e tamén fomentan o comercio. Hai unha obra feita que é unha rúa que foi proxectada para ser peatonal e foi proxectada precisamente para ser unha rúa de unha vila e que lle dese carácter de vila a Guitiriz. Para coñecer o resultado das xestións feitas este mércores, terán que esperar a setembro. Outro punto de interese poñémolo en Castroverde. Os maiores do municipio contarán nun ano con residencia e centro de día público que disporá de 48 prazas e xerará 20 empregos na localidade. A Sociedade Urbanística Provincial arrancou esta semana as obras de construción que foron supervisadas polo presidente da Deputación, José Ramón Gómez Besteiro. No prazo dun ano estarán abertas as portas da residencia e centro de día público para a terceira idade de Castroverde.
As obras comenzaron esta semana e trátase dun proxecto moi desexado logo de que a Xunta de Galicia rexeitase apoiar esta iniciativa pública. Que mentras que a Xunta de Galicia o que fai é patrocinar e apoiar iniciativas privadas, pois iniciativas públicas que son de todos, como esta da Diputación, non gozan do apoio da Xunta de Galicia. Pero aínda así, nosotros que somos tercos na nosa forma de entender a política, o vamos a facer sumando esforzos entre a Diputación Provincial e o Concello de Castroverde, preocupados polos ciudadanos. Non? Nos últimos anos, a Deputación fixo un esforzo inversor moi importante en Castroverde. Acometeu a construción das piscinas que levaban 14 anos paradas. Deulle o impulso a polígono industrial e agora afronta este proxecto que conta cun orzamento de 1.400.000 euros. 1.200.000 aportados polo organismo provincial e 200.000 polo Concello. É unha obra moi necesaria e moi importante. Pasarían anos para poder ver isto se outra xente de outro color político non nos castigara como nos castigou durante tantos anos. A residencia terá 1.800 metros cuadrados de superficie e unha capacidade de 48 plazas, ademais de servicios de enfermería, primeiros auxilios, cociña e lavandería. E outros lucenses, os veciños de Vilar de Mouros, en Meira, porán fin a máis dunha década de cortes no suministro da auga grazas á nova instalación que está a executar a Deputación nesta parroquia. A obra, cun orzamento de 180.000 euros, solventa unha bella demanda dos veciños de Vilar de Mouros que conta con dúcias de explotacións gandeiras. Algo tan normal como abrir a villa e ter auga de calidade non era posible en Vilar de Mouros, en Meira. Hoxe, as obras de mellora no sistema de traída que leva adiante a Deputación fai que os 150 veciños deste lugar vexan máis cerca que nunca o que levan tanto tempo demandando. Para eles vai cambiar a súa vida, non? O que para nós é unha cousa normal, abrir o grifo e encontrar boa auga e boa auga de calidad, eles esta hora non o tiñan, non? E estas cousas que cada vez quedan menos en Lugo son obras que se poden facer gracias a que a Diputación achega a esas pequenas obras como as comunidades veciñais onde se amañan locales sociales, se amañan traídas de auga, se amañan camiños públicos, capelas, iglesias. Son obras que se non se intervira a Diputación probablemente non se faría, non? E axudan moito sobre todo a que a xente viva no entorno rural e sobre todo que non perciba de que ten unhas condicións de vida distintas que outra xente, non? A maior parte dos veciños de Vilar de Mouros dedícanse ao sector gandeiro. Isto fai imprescindible, aínda máis se cabe, dotar os cidadáns dun sistema de traída en perfectas condicións. Sí, moi ben, polo menos os días de calor como hoy beberemos unha auga moi fresca. Había moita necesidade, porque a auga da traída moi mal, e a veces é barro en vez de auga. Isto é de medo, isto é unha cousa xa do mellor que hai. Sí. Isto tiñamos moita falta dele, gracias ao home. A Deputación aproveitou as augas do manancial do Salgueiro Vello mediante 100.000 metros de novas tubaxes e tamén construíu un depósito con capacidade para máis de 200.000 litros de auga. A seguinte fase será facer a canalización ata as vivendas. Membros da Plataforma de Preferentes de Lugo, respaldados por todos os grupos provinciais, exixiron no Pazo de San Marcos que se reabra a vía de arbitraxe para os 4.250 estafados na provincia, con aforros de Nova Caixa Galicia Banco que quedaron fora do proceso. O organismo provincial retirará as contas da entidade bancaria se non se devolven os cartos aos afectados. 15 rapaces de entre 11 e 15 anos introducíronse no rato nas labouras artesanais ou elaborar o seu propio pano de feltro. Os cativos aprenderon todo o proceso de transformación preciso, desde o rapado dunha ovella, tinte e todo manipulado do material para acadar finalmente cada seu pano. A práctica desenvolveuse dentro dos campamentos de verán que organiza o Centro de Artesanía de Seño no tempo de vacacións escolares. Os obradoiros continuarán a semana 19 o 23 de xullo e do 26 ao 30 de agosto. E para os apaixoados das letras, con tapa antiga, proponémoslles dar un paseo pola Praza Maior de Lugo e parar nas casetas da Feira do Libro Antigo e de Ocasión. 30.000 exemplares ao seu alcance distribuídos en 9 expositores. A feira, que se manterá aberta ata o próximo 21 de xullo, forma parte das máis de 40 actividades que organiza o Concello para atraer o turismo á cidade este verano. E Parga prepárase para celebrar un dos seus eventos máis aclamados, a Feira de Cantería, Callos e Artesanía. Amosará un ano máis o visitante un oficio tradicional vencellado desde sempre a esta terra. E como é habitual, outros protagonistas da cita serán os callos.
A festa que foi presentada esta semana no Concello de Guitiriz terá lugar o próximo 21 de xullo. Trasladámonos a Cervantes porque ali tivo lugar a segunda masterclass de cociña autóctona da Deputación cos produtos de panadería como protagonistas. A iniciativa enmarcada no Programa Provincial Lugo 2, financiado nun 80% con fondos europeos, ten por obxecto potenciar os nosos produtos entre o sector hostaleiro e os veciños en xeral como oportunidade económica na provincia. Colámonos nas entrañas da panadería Os Ancares en Cervantes para formar parte, como aún máis, desta masterclass de cociña autóctona. Coas más na masa, a mestra panadeira María Jesús Núñez foi a encargada de desvelarnos as técnicas da tradición panadeira co aval dos seus 20 anos de experiencia. E agora poñemos así un pouquiño de fariña. O seu segredo conservar en todo o que fai a tradición os sabores e fiel a elo ensinounos a elaborar a típica empanada da zona coa pataca como produto estrela. Entón, como é a empanada do país, leva pataca. Que lle dá pataca empanada? Pois mira, réstalle sal, réstalle grasa, lle dá moi bon sabor. Un sabor que potencia a panceta, claro, tamén é un ingrediente primordial, porque sin panceta non tería éxito. Con chorizo, claro. Os alí presentes tomamos boa parte da elaboración da mesma. É sempre moi interesante ver como se fan as cousas in situ. Aprende nos libros, pero tamén aprende da xente que leva moitísimo tempo traballando. Quen sabe son os artesanos. Tamén aprendimos a facer bolos preñados, pan e ata coñecimos os segredos da repostería. Miren que cor ten a masa deste bizcocho. A ver, o huevo que sé bastante bon, porque hai algo que teña polo menos color. Porque o resultado non é o mesmo. Qué bueno está, la verdad. Que hai unha diferencia increíble, la verdad. O que máis sorprendeu, sobre todo que fan as cousas sin ningún aditivo. Así que collimos boa nota de todo para logo aplicalo. Sempre aprendes algún detalle que puedes trasladar a lo que haces, ¿no? Tampouco perdeu ripia dos consellos panadeiros o deputado de Economía Rural entre os asistentes á clase que se prolongou durante 4 horas. É unha iniciativa que a Diputación de Lugo aposta polo medio rural, aposta por mellorar os propios produtos que temos xa na zona e dalos a coñecer, que é o máis importante. É a segunda masterclass da Deputación celebrada na provincia a través do Programa Europeo Lugo 2. A seguinte terá lugar en Monforte cos produtos da Ribeira Sacra como protagonista. E do coñecemento dos nosos produtos o noso entorno, un grupo de nenos de entre 10 e 18 anos descubriron as especies avícolas da Reserva Terras do Miño. Foi nunha das moitas actividades lúdico-medioambientais que organiza o Centro de Interpretación Terras do Miño para dar a coñecer os máis novos o noso patrimonio natural e a riqueza medioambiental coa que conta a nosa provincia. Os ceos da nosa provincia están habitados por centos de especies autóctonas que merecen ser coñecidas. No Centro de Interpretación Terras do Miño ensinaron estes días a coñecer os nosos paxaros a un grupo de rapaces moi curiosos. É importante que lle den importancia ao entorno, os comedeiros, por exemplo, son de materiais reciclados, vamos tamén recollendo, o sea, que fomentar nos nenos a importancia dos seres vivos, das plantas, dos animais, de que todo está relacionado. Los pájaros ayudan a guardar el equilibrio del ecosistema y sin los pájaros pues habría muchos más bichos y muchas más cosas. Ademais de identificalos, os nenos tiveron a oportunidade de facer comedeiros para os paxaros e escoitalos de cerca. Porque hacemos muchas cosas divertidas y aprendemos cosas. Pues sí, por ejemplo la urraca. Y también la paloma, que algunas veces hace... A programación do Centro de Interpretación continuará ata o mes de setembro con múltiples cursos e actividades relacionadas co medio ambiente. Os interesados en participar poden inscribirse a través da páxina web da Deputación.
Xenocidio, paisaxe e memoria, así se chama a exposición fotográfica que ocupa as paredes da sala de exposicións do Museo Interactivo de Historia de Lugo. Son 38 fotografías tomadas polo fotógrafo Simon Norfolk, un dos máximos representantes do coñecido fotodocumentalismo e que realizou tras os atentados do 11 de setembro de 2001. Imaxes que documentan o devastado paisaxe tras os conflitos de Afganistán, Bagdad, Bosnia, Beirut e Israel-Palestina. Unha mestura entre a beleza da imaxe coa crudeza das guerras que se pode visitar de martes a domingo de 5 da tarde ás 9 da noite. Con ela nos despedimos. Grazas por estar aí. Pasen boa fin de semana, señores. Adeus. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals.